Vexo Vigo, vexo Cangas, tamén vexo Redondela. Imos quedar máis ben na zona de Cangas, Imos ir ata o Morrazo, porque ali tamén teñen un vocabulario propio, e de feito teñen dicionario todo. Dicionario morrasense. Dicionario. A ver, fala ben, Cristina, temos que adaptarnos á zona que visitamos, non? Alá onde vayas fai o que vexas, claro. Non? Pues o que pasa é que como non tiñamos aquí unha representación do Morrazo na redacción esta tarde, pois non puidemos recoller ese son. Vai ser o noso convidado o que nos poña un pouquiño tra la pista desas palabras propias desta zona de Galicia. Martín Rodas, boas tardes. Boas tardes. Martín é un dos autores do blog Terras do Morrazo, dos autores tamén deste diccionario. Así é, non? Sí, así é, perfectamente. Pero mira, un dicionario que ten unha de páxinas que parece o dicionario Everest de toda a vida. Sí, unha enciclopedia Larousse. Sí. Enorme. Pero iso estamos aí con pouquiñas cousas e a cousa, gracias á colaboración da xente, que gustou a idea, foron engadindo, e xa levamos 25 folios e un montón. Cantas palabras pode haber máis ou menos? Mira, xa perdimos a conta. Era copiar e pegar en folios, eran 25. Xa non sei. Son moitísimas, ten moitas, ademais pode consultarse e tamén podemos achegarnos algunhas se queremos, non? Que o que dicías, que se fai coa colaboración de todos. Hai que levar a fala das vellas e a nosa mesma ao internet. Claro. Mira, hai unha expresión que estou vendo eu, porque aparte de palabras hai expresións neste dicionario, non? E unha das expresións é igual que unha que existe en Ferrol e que non a nomeamos, só que vos a facedes con seseojeada, que é facer gasolina. Aí está, tamén se di en Ferrol. En Ferrol fan gasolina tamén, non a botan, fana. Non o sabía. Aquí tamén dicimos Bruce, Filispín, bueno, términos mariñeiros que temos que compartir. Claro, hai moitas cousas que se comparten. Ajá. O Bruce e o Filispín tamén, non? Aquí o que facemos é a jodalla, para faltar a clase. En Ferrol fan a mica. Claro, en algunhas cousas diferentes, pero noutras compartimos. Hai cousas que eu vexo que, por exemplo, compartides son expresións que, por exemplo, oín no Grove, non? Moitas veces. E supoño que se comparten en moitos sitios de costa. Hai unha que me fai moita gracia, que é de hai misa. Cando che preguntan hai misa... Hai misa hai que mirar se hai ou non hai. A ver, se escapa o pasaro. E que levas a Petrina Berta? Claro. Claro, eso sí. Cando hai misa. En o Grove, Cristina, tedes alcaldesa? Agora mesmo non. Tedes alcalde, non? Sí. Pero é que a alcaldesa, Martín, aí no Morrazo non é a alcaldesa que dirixe un concello? Para nada. Aí vas a un bar e podes pedir unha alcaldesa. É que é unha alcaldesa. A cerveza con gaseosa, sería unha clarita. Unha alcaldesa. Como clarita tamén a alcaldesa de Cangas. Facemos así un pouco o xogo. Claro, pero estas son palabras de nova invención, Martín. No, existe. Pero antes de que a alcaldesa se chamase Clara. Queres me dicir que vas a Cangas, Moaña, calquera sitio, pides unha alcaldesa? Podes pedir unha alcaldesa. E saben o que pides? Mira que vimos facer, como non nos funcione. Ai. Malo será, ¿no? Malo será. Cántame. Ai. E que son os chorlitos? Os chorlitos son as panequeras de toda a vida, pero aquí, bueno, panequeras non sei se dirá por aí. Sí, non, sí que dixemos habitualmente, sí. Son as chancletas que pos para ir a praia que non te piquen as panecas, cando andas pola area ou así, coa marea baixa. Son os chorlitos. Son os chorlitos. Mira, de goma. E vos dicides o de jodechinchos? Sí. Explica o de jodechinchos. Os jodechinchos son os estranxeiros aí, máis que os turistas que veñen aí ás praias e veñen aí con ría, sobre todo no verán. Veñen a tirar a pelota por aí, cos nenos, a facer escándalo, o deixan todo a porquería por aí. Pero o chincho é un peixe, non? O chincho é un peixe. Pero, claro, a palabra ven de que son os jodechinchos que iban no verán, veñen aquí a Plaza de Cangas, bueno, plaza, que é o mercado, aquí dice plaza, veñen a plaza e compran os chinchos sen mirar o precio, entón arramblan con todo e queda sin ningún chincho, veñen a joder os chinchos e aí dai o nome, vamos. Hai outra expresión que a mí me encanta, que di, non te atrevas. En vez de non te atrevas, pero que me fai graza, non te atrevas. Hai moitísimas cambiadas, como nónima en vez de nómina,
as Claro. sábenas, todo As sábenas. o falar daqui, moitísimas, vamos. Bueno, é o mesmo que se consultamos o dicionario morrasense polo atopamos o esparatrapo, os Sí. espaguetes, o esquijama, que é iso co que dormimos. Pero esquijama internacional, non? Ui, non sei. O A esquijama. verdade é que... Ti non sabes o que é un dice esquijama, moito Rocío? tamén. É un pixama? Bueno, non exactamente, o pixama ten botóns, o esquixama non. Ah, é o que non ten botóns. Claro, normalmente ten así nos pulsos e nos nocellos, ten así máis Apreta. apretado, ese é o esquixama, e o pixama é o que ten botóns. Igual que... Pero iso tamén cultura xeral. Nos andamos no a moto, ahora estamos salindo polo a radio, Ajá. facemos a ruido. Bueno, iso tamén é moi internacional, cando outra expresión que a mí me soa moito, facer as cousas a barrer, A barrer rapidamente, correndo e as presas, ¿no? Isto, por exemplo, no Grove a barrer é un montón. Había a barrer de cousas. Non sabes que había un montonazo de cousas. Sí, tamén, claro, tamén pode significar iso por aquí. Uh-huh. Igualmente. Bueno. Tamén temos aquí en gramática diferencias, os nomes que rematan en A, como mazá, mañá, pois aquí dice mañán, veo a tu irmán, mañán, mazán, bueno, verbos tamén hai cambios aquí en verbos, o verbo traer, trousen, trouseches, trouso, aquí truín, trueches, Se nos metemos xa na aí xa nos conxugación. metemos, claro, máis no que serían as características dialectais de cada zona, non? Que iso igual se estudan tamén na linguaxe. O que si son máis curiosas son esas palabras pois medio inventadas ou con que se lles dá un significado diferente ao que en teoría deberían ter. Claro. E logo cousas ou palabras que serven para identificar algo moi propio dai, por exemplo, fina do jato. Fina do gato. Ai, agora Sí. pillaches aquí Ui, a Martín. Non a ver que che digo. Leo textualmente do dicionario morrasense. Cadena de tendas de apertura en domingos festivos e días de festa. Ver, entre aspas, a de Puri. Claro, a de Puri. Hai tanta xente metendo palabras, somos tres. É un metendo 24 horas, expresións, digamos. E aparte, É o estas son 24. moi bonitas e agora no seguinte sitio que imos visitar veremos que abundan moito. As que son localismos, non? Pois, por exemplo, se a de Fina era unha tenda que abría os domingos, se a lle chamas a de Fina todas as tendas que abren os domingos, Claro. non? Cousas así, unha cousa que ao final lle Como acaba o dando faro. como faro, exacto. Por exemplo, calquer cousa que se poda ler É un e que faro. se poda coller na man é un faro. Pois diso vimos falar nuns minutiños, Martín. Pero de momento deixanos que digamos que tedes, polo menos tedes Facebook, non? Porque algo comentastes Sí. aquí no noso programa. Queres dar o Temos, enderezo ou do Sí, teu que blog? A xente que busque Terras do Morrazo en Facebook, e aí pode pasarnos palabras, pode pasarnos expresións, falar con nós e mirar as cousas que facemos, vamos. Moi ben, Martín, pois seguiremos aí mirando que novas Moi ben. palabras aparecen. Moitísimas grazas. Moitas gracias. Ata loguiño.